O anel adestrado. Ola amigos, o truco de hoxe faise cun anaco de goma e cun anel, pero non cun anel normal. A este conseguino adestrar con moita paciencia para que realizase o número circense que ides ver. O anel vaise desprazar sen ningún tipo de axuda pola miña parte dun extremo ao outro da goma. Aí o tedes, avanzando milímetro a milímetro, con anhelo de chegar e achegándose de feito, con vontade metálica, nesta comprometida viaxe ata aquí, ata o punto da victoria. A maxia do traballo cotián converteuno nun anel equilibrista. Para facermos o truco de hoxe precisamos un anel e un anaco de goma. Para facermos o truco de hoxe, en primeiro lugar temos que enfiar polo anel o anaco de goma ata máis ao lado medio e collérmolo co índice e co polgar moi preto do anel. Así, ao afrouxarmos a presión dos dous dedos, pouco a pouco parecerá que o anel se está a mover e avanza en dirección ao outro extremo da goma, cando en realidade o único que sucede é que agora hai máis goma á vista. A goma que está entre o anel e a nosa man, a goma que nos fomos soltando, o anaco de goma que nos tiñamos agochado na man esquerda, claro. Agora o truco está nas vosas mans.